Boas noites a todas e a todos. Que tal? O meu nome é Ruperto e vou contarvos unha pequena historia que ten que ver co concerto que hoxe ides ver e escoitar. É unha historia que me pasou hai xa uns 30 anos, máis ou menos. Está claro que hoxe en día temos tantas cousas na cabeza que necesitamos escribir todo para que non se nos esqueza. Así que eu vou a utilizar unha máquina de escribir para contarvos unha viaxe que nos levará por diferentes lugares e que nos fará situarnos en cada un deses sitos. Mellor dito, vou encargar a miña secretaria. Bueno, logo, ponte a escribir, Ofelia.